poñan unha barra nas igrexas. As tapas nas igrexas. Música máis alta nas igrexas. Porque dean a misa nun bar. Dixo o meu médico que son alérxico a levantarme cedo polas mañas. Son practicante ocasional. Eu podo converter o viño en calimocho porque teña material que me tire unha pedra. E onde estaba ser o fariseo? En lugar de comulgar, pagamos unha chea. Dixo o meu médico que son alérxico a levantarme cedo polas mañas. Son practicante ocasional. Unha vez entrei pensando que era un after. Xusto cheguei cando pasaban o cepillo. Que Dios cho pague, só teño que facer o que me manda Deus. Pero Deus fala a través dos mensaxeiros. E deben de falar idiomas diferentes porque penso que en Dios os entenden, entendes. Dixo o meu médico que son alérxico a levantarme cedo polas mañas. Son practicantes.